María, moi boas. Hoxe Hola. vexo que tes entre as mans un libro bastante contundente. Contundente. Creo que tamén o contido é bastante interesante. A ver se si me podes contar, se si nos podes Pois decir. miren, isto é o primeiro volumen dunha biografía de Castelao. O primeiro volumen, porque únicamente abrangue do 1886 ao 1930. Cantos anos viveu Sairá Castelao? un segundo volumen que é do 31 ao 39 e o terceiro que é do 40 ao 50. Entón, a ver, hai moito que contar de Home, Castelao, xa ves, pero sí, hai moito que contar. tamén Ademais, hai que supoño que o decir, situará claro, nunha é que hai que época, nas decir que distintas épocas da súa vida, e no contexto que estaba o vivindo. autor, que Miguel Anxo Seixas, é un historiador. El di que comezou un pouco xuntando material de Castelao, pois ca idea de que en algún momento alguén fixese esta obra realmente. Pero como viu que ninguén Ele iba de chegaba, pois documentalista e ao final acabou acabou non escribindo. facendo el. Acabou sendo, non partiu desa idea, pero acabou sendo a súa tese de doutoramento. Entón, el recopilou, di que por medio, claro, o material que está en mans públicas, é dicir, en museos, en asociacións, todo eso, coñécese. Pero aí houve incluso moitos dibuxos que aos que el tivo acceso que son de propiedade privada. Entón, eso, como non cheguen a ti de algún xeito, é Ou te difícil que se sigas coñece, a non? E pista de moi entón, el difícil. foi recolectando todo eso, foi no recopilando, e de feito, tiño guardado, por decir de algún xeito, el depositou non na Fundación Castelao. Ca idea esa de que alguén o fixese. Pero chegou un momento, como ninguén facía, dixo, pois, ala, Pois vou eu. alá, fago eu que xa teño por onde empezar. E a verdade é que Bueno, é eu unha xa extensa teño obra, que eh? decir que acaba de chegar, non me dou tempo, xa ves, este é un libro que hai que mirar con moita calma, non me dou Sí. tempo a miralo así en profundidade, pero simplemente co que estiven vendo, pareceme que el vai narrando feitos cotidiáns da súa vida, tanto personal como profesional, pero a idea que eu teño é que o conta sin dar opinión, é dicir, que o propio lector Se faga se súas faga as el súas as saque as súas conclusións, conclusións efectivamente. El simplemente moi vai obxectivo efectivamente vai redactando os os datos con acontecementos, os datos. rigor, pero sin Bueno, meterse podemos decir en que, opinións bueno, propias. Bueno, todo isto non dixen o título, é sí, que Castelao, Castelao constructor da nación. Construtor E da este é Nación, o este é o tomo tomo 1, que xa dixemos que iba desde 1886 a 1930. 1930, un período tanto da historia bastante convulso e con moita cousa que contar. Tamén vemos que hai fotografía. Sabes o que te iba a decir, María? Creo que estas obras veñen moi ben. Creo que todos sabemos quen foi Castelao, pero eu creo que no fondo non o coñecemos. Coñecemos a obra, Eu lin, pero tens escoitado a Miguel Anxo e escoitado ou lido tamén a entrevistas e el di que o fixe un pouco tamén como xustiza cara a cara Castelao, esta cara. porque el nunca se rendiu, é dicir, se Castelao se tivese rendido, por exemplo, a día de hoxe Galicia non tería un estatuto propio. Porque participou Claro, na no Estatuto do 36. di que incluso estando no exilio, pois Seguiu que el seguiu loitando efectivamente e que sí, que se recoñece que hai rúas, que hai non sei que, pero tamén hai rúas para outra xente que ao mellor pois non o merecía tanto, tanto, non? no, sí, Entón, sino que el di que foi un evidentemente, que pouco as eso, novas como xeracións tamén coñezan a este home, non? O que di no título, Construtor da Nación. Bueno, pois vámonos, sí que vámonos recomendar, María, eu vou no ler, Hai porque que, é certo que é un pasar libro que moi hai que ler con con calma, calma, non é pero para podes ler ler, coller e dun non, pero tirón podes coller ir e darlle, lendo un non, pero capítulo, deixalo, sí. retomar outra lectura e despois volver a el. E ademais, seguro que cando se acabe este, estamos desexando que chegue o O seguinte para segundo. ver como acaba a historia da vida de Sí, todo. porque ademais aí si colle do 31 ao 39, que Que tamén unha tamén un época, período claro. moi triste, eh? É un período moi Sí, triste, pero bueno, pero hai que saber del para que non se volva a repetir tal e como está a situación. Vale, pois vamos a recomendar Castelao, Construtor da Nación, de Miguel Anxo Seixas. Seixas, e ademais, quen o edita? Edito Galaxia. Galaxia, ademais en colaboración con Consorcios de Santiago. Pois xa saben, historia, biografía e o principio do nacionalismo galego.